Eu non sei que me dá este home, pero xa fai moito tempo que debía estar na casa. Pois calisquera día douche un feitizo de namorar e volvote toliña, como que me chamo Saturio co fago. Pero iso sería unha traiduría. Así Deus me salve como que che reviro o sentido cun bebedizo. Con non tomar xaropes desta botica. Tamén podo che dar polvos seguidores ou píldoras da maricia, que son máis ardentes. Vaites con don Saturio que quere chegar polo atallo. Entón vostede xa non atopa maneira de namorar polas boas. Os peixes e as mulleres collense con artimañas, e como eu xa vou indo algo vello. Vello raposo é con moita experiencia, pero a min non me colle, non. Se fose un boticario legal e honrado, veríamos. Pois queréndome polas boas xa non te faría a traiduría, ti escolle. Tanto como querer aínda non o dixen eu, pero quen sabe, despreciai moitos mozos, iso sí, porque os amoríos gastan o corazón e chuchan o siso. A min para casar gustaríame un home... Un home feito dereito, que a cabeza ben asisada. Non me levaría ningún tulitates, non. Entón eu son o tal. Non digo tanto, pero hai nos peores. A min gustaríame un home con cabeza. Con cabeza e corazón. Eu teño un corazón que non me cabe no peito. Este condenado de don Saturio está me engaiolando, ese non me defendo. E se non te defendes, que? E se non te defendes, métote nesta casa, mandares en min e conto acabado. Ande don Saturio, déame xa o xarope que non sei onde andará o meu pai. Canto é, Saturio? Xa me pagarás cando volvas, porque volverás, non? Seguro que volvo mañán, Saturio. Esta rapaza non é unha tola, non. Quere casar, e ten talento. E ti, Saturio, casarías con Lela? Casarías se as miñas irmáns deran consentimento. Ela ten un celme no falar. E que corpo, que corpo! Sería capaz de deixar as miñas irmáns por seguir ao mesmo inferno. Ei, boticario, Que Deus ampare. Como de vostede chegado ata aquí? e logo, non me podería vender unha menciña pagándolla ben? Se me dio que vostede desexa, doullo, sempre cando este a miña man. Eu quería unha menciña que me sande. E ter receita. A menciña que me podes andar a min non se fai con receita de médico. E logo, que ven buscar? Un feitizo dos vellos boticarios. Oes, que eu tampouco estou tan vello. Non, señor, todos os vellos cheiramos a morto. E se me di onde lle doe? Eu teño unha doenza aquí no corazón. Seguro que ten algo nos vellos libros de fai séculos. Seguro que ten algún feitizo para trocarme novo. Pois, eu sei de algunha rapaza que se deixa rular por un vello. Todo é palla, todo é palla. Tamén o matopei con lebres corridas e vellos con falsas esperanzas. Pero este corazón pide fianza. Pero iso non lle podo facer, É por qué, señor? porque iso sería un pecado. E ainda peor, un delito. Ben está, sí, señor. Voume, pero recorde que os vellos que se enamoran das mozas novas buscan a morte. Recorde o señor boticario, e lembrese deste vello se algunha vez aborrece a vida. Non podemos ter outra. Podían. Este vello está tolo. E logo, cando vos casades? Quen fala? Dá xeño ver vos tan namorados. Quen é? Mozos nunca che faltaron. Fixeches tolear a moitos, aí sí. Pero namoríos formais nunca se che viu. Sempre tiveches a cabeza no teu sitio e nunca deixes que dicir a xente. Pero esta vez, ir polo boticario. O vello Saturio, que nada ten e nada dá. Que quere de min? Onde fuches poner os ollos, Toriña? Mais lle vale quedarse solteira. Xa estou aquí. Chegaches tarde. Porque xa sabía que non me necesitabas. Hipócrita. Calquera diría que non fuches ti.
Eu diche un bo consello, ti seguiches porque che conviña. Sería mellor que mo deras antes de enamorarme de Lela. Non te queixes, aviseite a tempo. Lela queríame. Xa... Sería mellor que mo deras antes de... Sería mellor que mo deras antes de enamorarme de Lela. Díxente que os vellos non deben namorarse. Ti non me fixeches caso. Lela queríame. Xa se ve que aínda non se che refiou o corpo. Lela engañábate, parvo. Entón, fixen ben en matarme. Estás pesaroso do que fixeches. Eu non che podo responder a eso. Mellor pregunta yo a miña alma. Eu non falo coas almas. Foi ela quen se enamorou. Estás seguro? Xa empezo a enfriarme e a perder a memoria de certas cousas. Deixote logo que teño moitas cousas que facer. Vaite logo. Adeus, Saturio. ¡Qué putada, tío! No me lo puedo creer. Nas meninas dos teus olhos.